Cidadãos de Lucus Augusto, reunido ao Senato o consulto, fomos escollidos como iudex para realizar as tarefas que nos foron encomendadas. Baixo esta premisa, definimos a justiza como a arte do bo e do equitativo segundo Ulpiano ano. Hai que vivir honestamente, dar a cada un o seu e non facer mal ao outro. Acompáñanme hoxe Simonus Paupis e Eliseus Casius. Aquí temos as pedras negras de condenación, e as blancas de absolución, Estamos aquí para discernir sobre conflitos entre cidadáns que por eles mesmos non son quen de solucionar. E facémolo aquí, nesta praza da gran Lucus Augusti, recordando sempre o gran Paulo Fabio Máximo, que por orde do emperador de Roma, Octavio Augusto, mandou fundar esta cidade. Damos comezo ao xuizo. O seguinte xuizo ten que ver coa posesión dunha criada. Atendemos a demanda de Albertus Magnus contra Antonius Maximus pola posesión de esta criada. Pode tomar a palabra. Veño aquí con esta criada que me persegue por todos os sitios. Era unha criada da familia de Antonius Maximus, pero agora mudouse a miña casa ao non ter espacio Antonius na súa pacollera. Eu sou unha persoa benévola e non a vou deixar na rúa. Mas resulta-me cada vez máis insoportable estar con ela. Demandei a Antonius que a collera de novo na súa casa, pero négase e díxome: Mitra, o que se dá non se quita. Queridísimo e magnísimo Albertus Magnus, esta cita, Mitra, o que se dá non se quita, é unha máxima que eu teño na miña vida dende neno. Albertus Magnus, o ver a miña criada, custoulle tanto que me pediu acollera na súa casa durante un tempo. Eu accedí ao seu desexo, a pesar do que me custaba desprenderme de tan boa criada. Mas, dado que a miña generosidade é infinita, accedí a que se quedara coa criada para sempre. Un xesto generoso que agora me está pagando deste xeito. Non entendo, señor xuiz, a súa actitude, pero reafirmo en que as decisións neste grandioso mundo romano tómanse de xeito firme. De non ser así, de estar mudando de parecer continuamente, señalaría eu unha persoa débil de espírito. Non é ese o meu xeito de proceder. E, polo tanto, Mitra, o que será non se quita. Magnánimo, señor xuiz. 2 días despois de recibir esta dádiva, que segundo Antonius é ben generosa, fun a súa casa para mostrarlle a miña enorme gratitude ante este acto de amizade. Mas considero que non sería un bo cidadán se recibo esta dádiva a cambio de nada. Así que veño aquí para que obrigue a Antonius a coller de novo a esta criada, xa que a pesar de apousarme na súa porta durante días, négase
a francar na entrada. Déixense de supostos en importancia e vayamos aos feitos. Por que non desexas ter a esta criada na túa casa? Cal é a causa de non querer recibir do seu amigo esta dádiva tan xenerosa? E de onde ven o seu cambio de parecer? Xa que, segundo parece, vostede mostrou anteriormente o gusto que lle daría posuir esta criada cantora. Señor Xuí, entendo a súa diligencia o facer que esta criada cante, mas esta criada non está feita po canto armonioso, exactamente. Para mostra, gustaríame que o público escoitase un anaco desta forma súa de entonar. Primeiro, veñen os gargarexos. Gargarexa, criada, como faz 7 veces ao día. E logo, veñen os cantos. Permítame primeiro decirlle que este escarnio público que teño que vivir é desprezable nunha sociedade tan moderna como a nosa. Formamos parte do Imperio Romano. Eu preciso gargarexar cada pouco, porque esta criada ten a gorxa privilexiada. Eu lanzo dentro uns rechoncheos capaces de chegar a Brigantium. Eu lanzo sons ao vento que se poden escoitar en Andrómeda. Este privilegio de ter unha criada así non o ten todo o mundo, señor. Síntome totalmente agraviada por esta situación de vaite tipo ali, vente tipo aquí. Non se me está tendo na estima que merezco. A calar, criada! Como muller que és, non tes dereito a falar, a non ser que tu amo te dé permiso. E deu mo. Para cantar, non para falar. Gargarejo ou non gargarejo? Ai, sí, como adoita facer desde a mañá ata a noite. Así terá en conta vostede, señor Xuí, o grande sacrificio que fixe. E ademais, poderei gozar dela de novo durante uns breves momentos. Oh, canta! Por Padre Fabio Máximo, fundador desta cidade. Esta muller vai me facer perder máis cabeleira da que xa perdi. Non culpes esta pobre criada da mala calidade do teu cabelo. Pois xa sabemos que está directamente relacionado ca pobreza de ideas e a falta de inteligencia. A cantar, criada. Veñen conmigo dúas criadas, tocadores de lira. Vive. E que non podemos tocar sin afinar as nosas 4 cordas? Sí, sin afinar as 4 cordas. E primeiro quero decir que nos sentimos moi honrados de tocar aquí diante deste xurado e de todos estes cabaleiros e señoras tan importantes e tan nobles. Sí, estamos moi contentos de estar aquí diante de todas estas señoras tan importantes e tan nobles. E que nos destacar as cualidades vocalísticas de nosa amiga criada como nós, Moneta Pilis. Sí, as cualidades vocalísticas de nosa amiga criada como nós, Moneta Pilis. Sí. Así tamén quero dicir que nos fogais que fomos tocar sempre o público se puxo de pé lanzándonos dádivas feiteiras como prova do moito que nos gustaban os nosos cantos. Ai, sí, dádivas feiteiras como prova do moito que nos gustaban os nosos cánticos. Soséguense. Isto está sendo un pouco caótico. Un pouco de orde, por favor. Nós
no noso vasto imperio somos conquistadores, sí, pero nos gustan as cousas con orde. O caos é cousa dos bárbaros que precisan de nós, os romanos conquistadores, para que se ordenen. Que sigan. Oh, estou a deleitar co último cántico que vou escoitar deste bonito coro. Oh, nunca escoitei nada igual. Xa basta! Vistos todos os feitos, o xurado deliberará para tomar unha decisión nun caso no que se unen varios factores e no que interveñen todos os sentidos. Teremos que acadar unha solución práctica. Eu tiro 3 pedras brancas. Antonius Máximos é inocente. Cando se invoca a Mitra, non se pode volver atrás. Mitra, o que se dá non se quita. Eu tiro 3 pedras negras e considero Antonius Máximos culpable, porque a criada canta moi mal, fatal. Velaquí estas 3 pedras brancas miñas. Albertus Magnus pensou en beneficiarse cando Antonius Máximos lle ofreceu a súa criada. Pero o beneficio non foi tal. E hai que aprender a responsabilizarse das consecuencias dos actos de cada un. A avaricia condena que feitos temporais terminen por ser eternos. Condena a Albertus Magnus a acoller na súa casa e de por vida